Silvia, o certo é que durante a semana acontecen unha morea de cousas. Eu seleccionei unhas cantas para traelas hoxe aquí e que opinemos entre todos a ver que nos parecen. Pero antes de comezar, quero que vos fixedes ben nesta camisola que levo, e é que é a mesma que lle agasallou Marta Ortega aos seus traballadores de Arteixo tras a Super Bowl. E soamente vos digo un dato, hai quen chegou a pagar case 30.000 euros por ela. E diredes vos, por que vos conto isto? Pois porque está moi relacionada coa primeira das novas. Xa vexo as reaccións do público, pois agardade que aínda quedan, Marta Ortega foi a primeira persoa en lucir unha gorra da nova colección entre Zara e Bad Bunny, o artista que triunfou na última Super Bowl. Debemos dicir que esta gorra foi posta pois nun evento no Club de Campo de Madrid a pasada fin de semana, como vos contaba. Pertence a esta colección entre a marca de roupa Zara e o artista portorriqueño. Unha marca de roupa, unha colección que saiu este xoves e somente vos podo dicir que arrasou. De feito, a gorra que víamos que estaba aquí Marta, que a lucía de maravilla, pois xa non queda, Laura. Eu creo que ti andabas poñendo olliños a ver se caía algunha, pero xa... Confundístete de olliños, Ale. Eu miro para a gorra e digo, onde quedou comestibles Isabel, aluminio severo. Eu son máis desas viseras. Isto me parece un despropósito. Eu creo que o home que tes aí ao carón que lle gustaría, porque mira ese verde, non? Paco, de Benito Antonio. Paco, ti levabas esa visera? Non. E se xa regalan? É igual. A cabalo regalado? É igual. Non. Non teño por que levar a visera que non me gusta. De palla, a él non lle gusta por moita moda que sea. Pois mira que vou, saiu o xoves e xa non queda nin a primeira. Está difícil de conseguir. Non seguimos modas, Ale, no público eu non seguimos modas. Pois vou seguir eu cas noticias e seguimos ademais coa familia Ortega. Pero ímonos a remontar uns aniños atrás, aos anos 60, cando comezaban a realizar esas batas acolchadas, esas batas que xa nos 70 comezaron a denominar Goa. E sabedes por qué? Pois porque son as iniciais de Amancio Ortega Gaona, pero ao revés. Goa. Ademais, seguen a sair, como vedes aquí en pantalla, nunha tenda de Boiro. A verdade é que non sei que vos parece, pero a mí pareceme que están a última, a pesar dos anos. Imos continuar, porque o certo é que esta semana veu cargadiña de novas curiosas que viñeron da man, por exemplo, dos mariñeiros de Cangas, que dende que saen a faenar ao carón da illa de San Simón non soamente nos traen vieiras, que xa tiñan o seu, senón que tamén traen consigo baixelas históricas, pratos, cubertería, botellas, procedentes desas viaxes transatlánticas de comezos do século XX, da emigración, e é que moitos incluso teñen o selo de Compañía Transatlántica Española, que era esa navieira de referencia nas viaxes que cruzaban o charco. O certo é que o mar nunca nos deixa de sorprender. E falando de mar, vos lembradesvos que David Beckham, ese famoso futbolista inglés, era moi fan dunha marca conserveira galega, sobre todo das súas sardiñas? Pois ben, resulta que a fortuna de Sir David Beckham, xunto coa da súa muller, a excantante das Spice Girls e actualmente diseñadora Victoria Beckham, pois xa supera a do mesmísimo rei de Inglaterra, Carlos III, nin máis nin menos. E teño aquí a cifra anotada, teñen unha fortuna de, escoitade, 1.360 millóns de euros. Xa forman parte pois, dese club selecto de 1.000 millonarios do Reino Unido. Quen os pillara, Laura? Casi nada, a semana pasada falaba porque todo o mundo quere pillar gato e agora eu dicía, non, pero estou cambiando de idea. Ademais, dicía eu que lle gustaban as sardiñas, con tanto diñeiro xa pode apañar vendelas. É que, exactamente, pode chupar os dedos, pode vender as sardiñas, pode... Que vendelas? Pode regalalas, para que... Donde vai meter tantos cartos? Por que non lle facemos unha proposta que nos agasalla a cada un de nós algunhas sardiñas, non? Facemos de ascos, non? Con eses cartos eu creo que vendan. Estamos de acordo todos, por unanimidade. Pois xa está, aí queda esa proposta, a ver se nos escoita David Beckham. Imos pasar agora de persoeiro inglés a persoeiro galego. E é que o presentador ferrolán, Jesús Vázquez, que por certo conta con 60 anos, está a desfrutar das súas vacacións en Indonesia. E ademais, como vedes en pantalla, el amosa a súa paixón polo mar, polo mergullamento, e incluso se atreve a nadar
con tiburóns balea. Non sei vos, pero eu pensaríamos 2 veces antes de meterme nesas augas, Que duda cabe que a experiencia é o que se leva, pero desde logo eu a vacacións non vou arriesgar a miña vida tontamente porque quero chegar aos 100 anos e iso me parece un pouco desmesurado. Son unhas vacacións un pouco, van aí ao límite do risco, moviditas. E traio vos de agasallo unha nova a maiores, pero con esta sí que ides a alucinar. Porque vos credes posible que unha persoa con moi pouca vergoña, por certo, achegouse a pleno corazón da Coruña coa camisola do Celta a provocar. Pero esta noticia non vos la vou a contar eu, senón que a imos saber agora mesmo.